Ela está escoitándovos agora, compañeiros. Eu aquí témonos que mostrar moi asépticos, moi imparciais. É verdade que hai denuncias cruzadas de ambas as partes. Neste caso, falamos de Rosa e Susana. Patricia, que a mencionabades antes, ten outros casos tamén con esta veciña, pero a novidade é esta sentenza no que o papel do fillo foi determinante, un fillo menor de idade que tivo secuelas psicolóxicas, e falamos de que a sentenza di que ti tes que, entre outras cousas, cumprir unha pena de 3 anos de prisión, ademais de indemnizar tanto a Susana como ao fillo, e ademais de unha orde de afastamento de 100 metros que non se cumpre pola proximidade das casas. Se che parece, Rosa, imos escoitar o que nos dixo Susana e despois comentamos. Susana, acaba de sair a sentenza contra a túa veciña Rosa, na que, bueno, a xustiza che dá a ti a razón. En que consiste a sentenza? Sí, pois sale que ten que indemnizarnos, sobre todo a meu fillo, que naquele entón era menor de edad, e isto pasaron 5 anos, e ademais pois tamén lle piden que ten que estar durante 4 anos fora do domicilio, porque non pode estar aquí cercanos a 10 metros, creo que lle puseron. 100 metros, non? 100 metros. Pois hai un orde de afastamento, non? A casa dela está a menos de 100 metros da túa. Que va, hai 2 metros e os hai. Entón, ela tería que marchar da súa casa para cumprir esta sentenza, non? Exactamente. A indemnización en total son alrededor de 16.000 euros, non? 13.000 para o teu fillo, que daquela era menor de idade, e sobre 3.500 para ti, non? Exacto, sí. Na sentenza dicía que ti a denunciabas por acoso, pero tamén por agresión, non? Sí, unha das máis graves foi que viña eu cos cans de dar un paseo, tiroume unha pedra enorme a min e hasta agrietou o camiño. Noutra ocasión salía cunha carretilla de basura, apoiou un televisor destes antigos no muro da miña casa, baixou os pantalóns e púsose a decir que me iba a meter o cable do televisor, chamándome puta, brusa, que me iba a matar, etcétera. Vai tomar polo cu, esparráchenos contra aí, raio porca. Nada que che dea a Jana, nada que che dea a Jana, porca. Como cambiou as vosas rutinas? Entendo que este medo. Pois mira, moito, porque de non poder tirar a basura, porque xa estaba esperando para chamarme algo, para tirarme algo, non poder ir polo camiño, casi non ter acceso a ese camiño para que ela non se metera comigo. Esta muller Rosa e máis outra veciña tamén chegaron a denunciarte a ti porque que ti lle rompiches a lúa dun coche ou lle tiraches peixe ou incluso feces, é dicir, que as agresións eran da túa parte contra elas. Que tes que dicir a este tipo de denuncias? Pois nada, a esas denuncias eso xa está todo arreglado porque ganei no tamén das veces se queredes preguntarme sobre eso, creo que teño probas que vos podo eu acreditar, as cales veu ela que eu agravei no meu portal aquí mismo e cuns guantes botando heces a meus cans aquí nas escaleiras, ela mesma, non eu. Entonces, que non me culpen a min de algo que non fago. E se me culpan, por favor, que sea con pruebas como as que eu teño, e eso foi o que me fixo ganar, e por eso a justicia, por fin, é xusta como ten que ser. Retomamos, compañeiros, creo que estamos nós, verdade? Rosa, ti acabas de escoitar a versión de Susana, que ademais ela se ampara na sentenza. É verdade que hai que dicir que non é unha sentenza firme, que agora mesmo estamos no proceso de recurso, non? E estades esperando pois que haxa unha resposta a ese recurso. Claro, ti a versión que me das é completamente distinta a que me dá ela, de feito é o oposto. Claro. Eu vivo aquí desde que nacín, e meus pais e meus irmáns, meus abuelos, todos, e jamás tivemos conflito con nadie, solo a raíz de que vivo esta señora. Esta señora ven dun pueblo que xa tuvo moitos problemas e utilizou un fillo que daquele era menor que é o maior que ten agora, utilizou-no co mesmo superandi que está acusándome agora a min. Eu ese neno juro por o máis sagrado que son meus irmáns e meus pais que están enterrados, e máis os meus netos, que eu jamás de los jamases conocín e mirei ese neno. O maior xojaba o balón contra o muro. Eu jamás, en ese proceso todo, eu estaba convaleciente con 5 operacións nunha perna.
Falas do xuizo. No, de cando ela di iso, porque iso é do ano 20. Cando ela fala destas acusacións Cando ela fala desas contra ela, acusacións. pero tamén especialmente contra o seu fillo menor. Sí, é que eu que lle dicía cousas, eu jamás aí di que eu que lle chamaba su normal. Eu teño moito respeto para as persoas subnormales, non son subnormales, teñen un cromosoma máis. Eses críos hai que ter moito respeto por el. Ela cando viu aquí, primeiro a min falábame, fixenlle comida mentre andaba na mudanza, axudei a cortar uns setos e funlle a buscar unha lavadora. Ese foi todo o daño que eu lle fixen a esa señora. Pero a raíz de que ela se xuntou con uns que lle chaman os chatarreros, porque teñen unha chatarrería, xuntouse con eses que se levan mal cos meus antepasados por culpa dunha finca que a quixeron meter dentro do camiño, dentro da finca deles, o noso camiño público. Ela liouse a eles e a raíz de aí teño mostras, queimoume plantas, cajoume no portal centos de veces, e ahora mismo hai ratos secos mortos, botoume sal, e un día eu viña da miña vida, cruceime con ela, estaba lle dicindo aos chatarreros, bótalle sal, bótalle sal. Antonio, permite un momento, Eu non Rosa, sabía moi boas por que tardes, era. son David Cando Espiño. cheguei, encontreime con iso. Non sei se me escoitas. Está falando o presentador, sí. Escoítalo, verdade? Escoito, sí, escoito. Escoitamos. Rosa, antes de nada, de verdade, Ela moitísimas sempre grazas por estar connosco aquí en directo na Hora Galega, porque obviamente non son horas doadas para ti, hai unha sentenza que se pode recurrir, pero a sentenza, a verdade é que é bastante dura, onde se che impón unha condena de 3 anos de prisión, habrá que ver en que se sustancia, pero está aí un pouco sobrevoa a sombra do cárcere. E Rosa, a mí o que me chama a atención, estás dicindo, eu nunca vin por diante o seu fillo, e o que me chama a atención é que o xuiz, de verdade que puide ler a sentenza completa, ao longo da sentenza fala constantemente dese rapaz, que efectivamente no momento dos feitos era menor de idade. De feito, impón 2 anos de cadea por lesións ao fillo. Chámame a atención, Rosa, que agora dis que nunca viche por diante o fillo. Pero que tipo de lesións? Porque eu a ese... Sí, dime. Eu ese rapaz non conocemos, nin eu, nin prácticamente, solo uns amigos os que digo que ten na porta que foi cos que saliou. Rosa, pero ti isto eche no xuicio, non? Mirei no día do xuicio. Isto eche salir no xuicio. Sí, mirei no día do xuicio. Cando pero un ahora mesmo xuiz, se me poño no medio de 10 cando un personas, xuiz non distingo. fala destas probas, 2 anos de prisión, falamos dunha condena moi importante. Rosa, entendo que ao longo do xuizo pois víronse probas, houbo testificais, é dicir, persoas que viron certas cousas e tamén peritos psicólogos que acreditaron o estado do rapaz. Polo tanto, entendo que nese xuizo ti viches quen falou sobre ti. Nese xuicio non falou nadie porque non houve testigos, solo foi un testigo, un guardia civil que un día de San José, me parece que foi, estábamos comendo aquí, estábamos en pandemia, estábamos comendo a miña familia, mais eu aquí, e chegou un guardia civil coa súa parexa, E houve psicólogo, eran Rosa, 2, no xuizo? preguntáronme, eu dixo, perdón? Espera que te escoitamos algo entrecortado, podes Se houve repetirla? psicólogos presentes no xuizo, porque o xuiz en toda a demanda, en toda a sentenza, fala dos danos psicolóxicos a ese rapaz. Houve psicólogos declarando nese xuizo? Houve unha psicóloga por videoconferencia que, bueno, trabucouse bastante, cortouse o xuicio un cuarto de hora para que ela buscara documentación, non sei. Pero ese neno, según ela dixo cando chegou aquí, que xa viña con outras, con unhas pautas, unhas patoloxías desde pequeno, que tiñalle medo a xente, o sea, que non se relacionaba moito coa xente, e que despois, bueno, el di que se lle agravou, e que adelgazou 13 kilos, con 13 anos, adelgazou 10 kilos, con 13 anos, entón que era un botijo. Porque ahora mismo, eu no xuicio mireino con un tipazo dun chico, ahora un chico de 19 anos ou de 18, mireino con un tipazo, entonces como era un botijo para adelgazar 10 kilos. Eu levo 7 anos en tratamento psiquiátrico, e cada 2 por 3 estou en urgencias, estou intoxicada a transilions. Ela leva unha vida por encima dos seus posibles, está nunha casa de ocupa. Hai 6, 7, 8 anos que está nunha casa de ocupa. Rosa, moi boas tardes, que son Rocío, e quería saudarche e falar contigo, muller, e preguntarche tamén, porque ti dis precisamente que levas xa moitos anos moi mal psicolóxicamente, que levas moitos anos a tratamento, se non teño mal entendido, case tomas
20 pastillas ao día, son palabras maiores, e agora mesmo, pois, a xustiza o que di Rosa é que, bueno, pois, a falta dese recurso agora mesmo que ti tes risco de entrar no cárcere. Como se iniciou todo isto, muller? Porque é verdade que chegastes a unha situación entre veciñas que ti crees que non se podía evitar falando ou chegando a un acordo, porque mira ti en que derivou todo. Con quen? Con ela? Sí. Claro, coa veciña. No, con esa muller nunca jamás se pudo falar, porque esa muller ao mes de chegar aquí xa empezou coas amenazas e coas agresións hacia min. Pero habería algo, non, que desatou iso? Non hubo nada. Eu nin siquiera cheguei a discutir con ela. Ela solo se dedicou, desde que chegou aquí, a andar con un móvil color de rosa, gravando a miña neta, gravando a miña nora, gravando a min, rompeulle os cristales, son a prima miña que viña aquí a visitarme, que por cierto non ven, porque é o seu medio de traballo. Un día que hubo un fogo moi grande aquí en Meira, tiña uns problemas tremendos e unha pelexa con un matrimonio que ele é parapléjico. E tuvo que vir a Guardia Civil, que nós non sabemos que na chamou. Nese día non era o problema comigo. E ela estaba gravando e dicíalle, porque como estamos con tan cercanía de casas, dicíalle, non me graves, dicíalle a parexa do chaval da silla de rodas. Eso que me chama a mí moitísimo a atención, porque temos vídeos, algúns estámoslos emitindo, outros preferimos que non, pero acabas de facer unha acusación que para mí sí que é novidade. Acabas de dicir que Susana está de ocupa. Non sei exactamente a que te refires, porque para mí... Está de ocupa. Pero a que te refires exactamente? Ela entrou na casa deste meu hermano, que esta casa é dun hermano meu e deixoulle un sobrinho. Entrou nesta casa hai 8 anos, con 3 anos de alquiler. Eso, de alquiler. Con dereito a compra. Pasaron os 3 anos e agora hai 2 e medio que nin lle paga, nin sale. Hai unha semana estuvo un sobrinho meu aquí. E está denunciado iso, Rosa? Vive entre o estranxeiro e o sur. Perdón? Si está denunciado iso, 2 anos sin pagar. Xa leva 2 anos e medio sin pagar. Teño que dicir, compañeiros, que sobre ese tema tamén falamos con Susana. Sí. Ela ten unha versión distinta que preferiu non dar a cámara, sobre, bueno, unha versión completamente distinta, incluso falando de irregularidades, que, bueno, que creo que tampouco me vou meter por medo a meter a zoca neste aspecto, pero quero dicir que Susana ten unha versión diferente e ela non se considera unha ocupa. Ela é unha inque ocupa, porque ela entrou de alquiler con dereito a compra os 3 anos. Desde hai 2 anos e medio non lle paga o alquiler. Hai unha semana, meu sobrinho vive no sur, e hai unha semana baixou con facturas así de impuestos do Axuntamento, de lixo, de desagüe, e ela cerrou as cortinas e non lle saliu a meu sobrinho. Fingiu un accidente un día antes para no xuicio non ir, e despois foi con parche nun ollo. Bueno, Rosa, sigue sendo propiedade do meu sobrinho. Rosa, mira, bueno, hoxe queríamos estar contigo porque é verdade que nos xa vimos tratando este conflicto dende o ano pasado. A día de hoxe hai unha novidade que é esa sentenza xudicial e queríamos saber pois que pasos xudiciais precisamente estás dando ti, porque esa sentenza a ti condenache a 3 anos de prisión. Non sei se xa recurriches ou se te estás preparando por se tes que entrar no cárcere. Xa está recorrida, pero en que cabeza cabe de que se eu son nativa deste pueblo, meus pais, meus abuelos, toda a miña familia, e me teño que alejar dela 100 metros, cando iso é imposible porque vivimos a 20 metros, por desgracia? Como é posible que se faja onde xaudias a min cando ela está de inque ocupa? Empezou como inquilina, está de ocupa. Leva 4 desahucios. Eso é o que di a xustiza agora mesmo. O que di a xustiza agora, pois é o que está plasmado aí. Agora tendremos que recurrir e xa miraremos o que facemos, pero isto non pode quedar así, porque isto é unha injusticia como clavaron a Jesucristo na cruz. A verdade é que che vemos a cara. Estamos nese momento. Vemos a cara de preocupación, estaremos moi atentos e de verdade moi agradecidos por estar hoxe connosco aquí en directo no Hora Galega. E Antonio Mosquera, como sempre, unha vez máis, excelente traballo. Sempre temos que dar as dúas versións, as dúas partes.
hai un xuiz, Rosa, que falou, ti tes todo o dereito do mundo a recurrir a esa sentencia e aquí na Hora Galega estaremos máis que atentos ao que pase daqui en diante. Grazas aos dous, de verdade.